¿Qué tal? Muy buenos días a todos. Bienvenidos a una nueva edición de Foro La Región. Y le cuesta subir. Buenos días. En un nuevo evento de Foro La Región. Gracias a todos los que están aquí en la Carballera de Santa Cruz. Gracias y, por supuesto, también a todos los espectadores de Telemiño y de la edición digital de La Región. Hoy toca hablar de Galicia Calidade, por lo tanto, hay que hacer una mirada introspectiva, hay que hacer una mirada, digamos que, a lo nuestro para encontrarnos con nuestras esencias y también con nuestro pasado, pero también con nuestro futuro. Corría el año 1991 y había una campaña de publicidad que, a ver si soy capaz de resumirla. Evidentemente yo no tengo la voz de Ramón Langa, pero comenzaba pues con unos modelos que saltaban en una especie de, una zona portuaria, saltaban y lucían unas prendas así muy llamativas. Entonces una de las voces decía, ¿italiana? Y respondía, gallega. Después había otro que decía, salía el vino, decía, francés, gallego. Salía peletería, decía, canadiense, gallega. Unas joyas holandesas, gallegas. Y después salía marisco y las voces decían, gallego, gallego. Y después cerraba la campaña con algo se mueve en Galicia que rompe tópicos. Era el año 1994. Con posterioridad y gracias a esa campaña de publicidad, en la Xunta se lo pensaron y crearon la empresa pública Galicia Calidade, y fue en el año 1995. Hoy, en el 2025, la directora gerente de Galicia Calidade es precisamente Ana Méndez, que va a ser una de las protagonistas, cuando no la protagonista en esencia, de este Foro La Región. Hasta entonces, hasta 1991, los patrones de calidad en los que nos movíamos, las certificaciones eran algo así como tú tranquilo que esto da casa. Yo creo que la marca da casa sigue haciendo fortuna, pero bueno, desde luego y Galicia Calidade, como ella ha contado en la entrevista en La Región, y desde luego como es en esencia precisamente el sello, es algo más que alimentación, es una cantidad de productos y de servicios que son merecedores de la certificación y una certificación que al final se otorga. Queremos hablar de eso hoy aquí en el formato que hemos elegido para este Foro de la Región, que difiere muy poquito en algunas cuestiones sobre los que hacemos habitualmente. Habrá una mesa redonda con los ponentes, personas que representan a diferentes empresas certificadas. Después habrá las preguntas y después habrá un pequeño cóctel para todos los invitados, para todos los asistentes. Lo de las preguntas, bueno, vamos a fiarnos un poquito a la tecnología. Habitualmente ahí en las mesas en las que comemos, pues un código QR. Ese código QR sigue estando en las mesas, pero también aparecerá en la pantalla, y si ustedes lo estiman oportuno pueden a partir de ahí pues hacer la pregunta como es habitual, y luego, insisto, al final del coloquio se la plantearemos pues a Ana Méndez. No me queda nada más que agradecer la presencia de todos ustedes aquí en este evento y dar la presentación también, o ceder el testigo de la presentación pues a una de las ponentes que va a formar parte de este evento. Se trata de Katusha Platero, que pertenece a la firma Katusha Platero Joyas, una empresa también certificada en Galicia Calidade. Katusha, si eres tan amable, muchas gracias. Pois, moi bo día a todos e todas, autoridades, compañeiros de empresas certificadas por Galicia Calidade, resto de asistentes. Para min un placer estar hoxe aquí en Ourense, neste foro de La Región, para dar a coñecer unha marca a que pertenzo con orgullo desde o ano 2017. Pertenzo ao sector da xollaría, un oficio con gran tradición e vinculado á identidade da nosa cultura. Temos excelentes diseñadores que levan o nome de Galicia Calidade polo mundo a través de algo tan exclusivo como son as ollas de autor. Creo que Galicia Calidade apórtanos esa identificación no mundo global, ese amparo que nos permite chegar a máis mercados
e mellor a nosa comercialización. Pero falar de Galicia Calidade, que mellor persoa que Ana Méndez Gil, a súa directora xerente dende fai case 4 anos. Coñecín a Ana unha vez nomeada xerente da marca nunha visita que fixo a miña tenda situada en Santiago de Compostela, e dende aquela tivemos sempre unha conexión tanto profesional como persoal. Para que coñezades un pouquiño mellor a Ana, directora xerente de Galicia Calidade dende o ano 2021, antes estivo sempre dedicada á empresa familiar no mundo do viño, dentro do grupo Rebodega Morgadío, desenvolvendo as funcións da comercialización e exportacións dos viños. Un factor determinante para o seu coñecemento da empresa privada. Agora lle toca desempeñar as súas funcións na administración pública. Ademais, é W7, 3 viños, e ten o curso de sumiller profesional no Ingavi, entre outros. Licenciada en Dirección de Xestión Empresarial pola Universidade de Mississippi e diplomada pola San Pablo CEU, conta tamén cun programa en Dirección de Empresas Vitivinícolas pola Escola de Negocios de Abanca. Foi tamén vicepresidenta de AG Ourense, antes de asumir as responsabilidades que agora exerce na Xunta de Galicia. Por outra banda, tamén quería expresar o que eu atopei cando Ana chegou á miña tenda. Eu o que puden observar era unha muller moi observadora, que denota intelixencia, prudencia, unha muller que sabe escoitar e, sobre todo, unha calidez humana exquisita. Antes de deixarvos con ela, deixolle aquí lanzadas 2 preguntas para que ela me responda cando suba. A primeira, por que Galicia Calidade é a nosa identidade? E 2, que reto afronta Galicia Calidade no curto prazo? Grazas a todos e pídolle a Ana Méndez que suba ao escenario. Bueno, moi bons días a todos e a todas, director de la región, presidente do Parlamento, presidente da Deputación, conselleiro de Emprego, Comercio e Migración, alcaldesa de San Cibrao, delegado da Xunta en Ourense, subdelegado de Defensa, demais autoridades, amigas e amigos. Antonio, onde estás? Que me destripaches a metade do discurso. Estás aí. Bueno, moi bons días a todos e a todas. Catuxa, moitísimas gracias polas túas palabras. Sabes que para Galicia Calidade é un verdadeiro orgullo que empresas como a túa pertenzan a esa gran familia que somos en Galicia Calidade. Antes de nada, quixera agradecervos a todos a presenza hoxe aquí neste Foro La Región para falar da nosa marca de Galicia Calidade. É un verdadeiro placer e, sobre todo, facelo dende aquí, dende a miña cidade, que é Ourense. Respondendo á primeira pregunta que me fixeches, Catuxa, sí creo que Galicia Calidade é a nosa identidade. Eu creo que coincidiremos a maioría que é unha das mellores marcas que se teñen creado en España e probablemente en todo o mundo. Son 2 palabras que, unidas, resumen o que somos como galegos e o noso bo facer. Gastronomía, turismo, deporte. Cando algo destaca por positivo, a todos e a todas nos saen de dentro esas 2 palabras máxicas que son Galicia e calidade. No que se refire á segunda pregunta que me fixeches, sí creo tamén que estamos nun moi bo momento para Galicia Calidade. Estamos nun momento no que dende a Xunta se aposta e se cree no poder deste selo de garantía e tamén nos beneficios que lle pode aportar a todos os produtos e servizos certificados e tamén a Galicia como marca país de promoción. Vou aproveitar esta ocasión para compartir con vos que Galicia Calidade é o que queremos ser, Antonio. Italiana, gallega,
Canadiense, gallego. Holandesas, gallegas. Gallego, gallego. Algo se mueve en Galicia que rompe tópicos. Productos gallegos, el desafío de Galicia. Ves como xa te dicía? Bueno, este anuncio que acabades de ver, que seguro que os que xa temos unha certa idade lembramos perfectamente, pois foi o punto de partida do que hoxe é Galicia Calidade. Aló polo ano 1991, a Xunta de Galicia sacaba unha campaña de que acababa de modernizar esa idea que existía de Galicia, mostrando as nosas capacidades en distintos eidos, con carácter sempre multisectorial, como hoxe Galicia Calidade. A moda, a pedra, a terra, o mar, e todo rematado cun eslogan, Galicia Calidade. O que parecían simplemente dúas verbas acabaron converténdose no que hoxe é a marca de garantía máis importante e máis recoñecida de todo o Estado. Foron varias as empresas que se interesaron nese momento por incluir ese eslogan no seu packaging, na súa publicidade, e no ano 1995 rexístrase por parte da Xunta de Galicia a marca de garantía. E no ano 1996 certifícanse as primeiras empresas que aínda hoxe permanecen en Galicia Calidade. Foron Coren, Gealsa Rianxeira e Hijos de Rivera, Estrella Galicia. Onde estamos neste momento? Pois, dende o inicio desta última legislatura, Galicia Calidade depende directamente da presidencia da Xunta, un fito que nos permite ser máis transversais dada esa natureza multisectorial que ten o selo de garantía. Baixo a tutela da Axencia Galega de Turismo de Galicia, Galicia Calidade converterase no motor de identidade e da proxección galega. Unha marca vertebradora e comprometida co modelo galego. Que representa Galicia Calidade en números? Pois aquí vos dou tres pinceladas básicas. Estes datos, segundo os datos do noso último informe económico que sempre presentamos a finais de ano e que se corresponde cos últimos datos oficiais que temos, é dicir, os datos do ano 2023. As empresas certificadas por Galicia Calidade representan unha facturación de 6.448 millóns de euros, o que supón o 9,1% do Produto Interior Bruto da nosa comunidade. E cun total, ademais, de 13.700 traballadores. Como vedes, son uns datos para sentirnos moi, moi orgullosos do que somos e do que representamos. E se comparamos estes datos do ano 2023 que acabamos de ver cos anos anteriores, pois sabrade que son realmente positivos. Podedes ver que todos os anos crecen. A facturación global das empresas con autorización de uso da marca Galicia Calidade incrementouse con respecto ao ano anterior, o 2022, en máis dun 6%. E a suma da facturación das entidades adheridas a Galicia Calidade equivale ao 9,1%, como dixen antes, do PIB de Galicia no ano 2023. Antes da pandemia supoñía o 6,6%, co cal vedes que crecemos bastante. Se nos centramos un pouquiño aquí no caso de Ourense, a aportación das empresas de Galicia Calidade sobre o PIB da provincia supón o 33% do total. Na análise territorial de xeración de emprego,
As entidades certificadas por Galicia Calidade con sede na provincia de Ourense suman o 41,1% do total de Galicia. Esta situación temos ya que atribuir a dúas empresas moi importantes para a nosa rexión, que son Coren, no sector agroalimentario que todos coñecedes, e Cupa Group. Coren, que, como vos dicía, leva xa dende o principio, e Cupa Group, que acaba de certificarse fai uns meses por Galicia Calidade. Ademais, por suposto, tamén son dúas compañías que teñen unha extensa nómina de persoal. En canto á evolución do número de empresas adheridas, podemos ver tamén un crecemento ascendente, moi evidente, si é certo, nos últimos 10 anos, pechando o 2024 con 174 empresas e máis de 800 produtos e servizos certificados. Estes datos xa os temos actualizados a maio de 2025 e agora mesmo xa somos 179 empresas e un total de 885 produtos e servizos certificados. E aquí neste punto quixera subliñar algo moi importante, que é que a adhesión a Galicia Calidade é totalmente voluntaria. É dicir, frente a outras certificacións que son obrigatorias, as empresas adírense a Galicia Calidade porque libremente así o queren, o que amosa para nós un compromiso incondicional coa marca. Para pechar estes datos económicos, gustaríame deixarvos un vídeo no que se fai un resumo da estrategia que vai levar a cabo a Axencia Galega de Turismo nos vindeiros anos, en nos que Galicia Calidade vai estar moi presente. Plan de Acción de Promoción Turística 2025. Reforzamos a nosa aposta pola promoción turística dun destino de calidade e atractivo para que a actividade das empresas turísticas sexa cada vez máis rendible. Seremos aínda máis internacionais e iremos a aqueles mercados que mellor nos posicionen. Farémolo con accións innovadoras que capten tanto o turismo estranxeiro como o interior e de proximidade, potenciando segmentos como o enolóxico, o gastronómico, a tradición ou a natureza e o rural. A promoción digital tamén será clave para sumar visitantes na nosa estrategia de desestacionalización e para atraelos tamén por todo o territorio. Promoveremos eventos e experiencias únicas e innovadoras coa música e a cultura como atractivo. Máis de 130 accións de promoción en máis de 30 mercados cun investimento de 13 millóns de euros. Unha forte aposta por posicionar a nosa terra como destino e como unha experiencia que se vive e se recorda. Galicia Calidade. Ben, pois, unha vez analizados os datos do que somos en cifras e do que representamos, quería tamén explicar un pouquiño o que facemos. Por todos é coñecida Galicia Calidade como un eslogan, pero non todo o mundo coñece o que conleva contar con noso selo. Somos unha marca de garantía que nos baseamos fundamentalmente en dous principios. O primeiro é certificar e garantir a calidade dos produtos e servizos galegos. E o segundo, promocionar eses produtos e servizos. A nosa misión é a de difundir os valores dos produtos e servizos certificados tanto aquí como nos mercados exteriores. Todo iso realizado sempre dende a responsabilidade, a transparencia e a obxectividade na xestión como servizo público de calidade que somos, e cunha aposta decidida pola innovación, a competitividade e a sustentabilidade.
Gustaríame lembrar algo que é moi importante, é que Galicia Calidade como certificación posúe a ISO 9001, o que garante a mellora continua neses procesos de certificación. Falamos de produtos e servicios, pero afondando un pouquiño máis, somos a garantía de que os produtos que consumimos ou empregamos teñen un carácter 100% galego, alí onde estea o noso selo, acompañando a unha marca, tedes garantido ao 100% que se trata dun produto galego e producido en Galicia. E nos servizos, certificamos establecementos que impulsen o turismo como medio de desenvolvemento dos valores propios da cultura e da identidade galegas. No caso, por exemplo, da restauración, que sexa unha mostra do que somos, con produtos certificados con selos de indicacións xeográficas protegidas e de denominacións de orixes, e tamén, por suposto, pola súa situación, paisaxe, o espazo natural ou a arquitectura. Para rematar esta breve exposición sobre o que é Galicia Calidade, tamén vou falar do noso libro. Imos deixar un pequeno resumen do que foi o ano 2024 no referente a actividades de promoción. Evidentemente non está todo o que fixemos, pero sí o máis representativo.
xa vedes que quietos non estuvemos. Bueno, pois, como o máis importante son as empresas de Galicia Calidade. Eu conteivos un pouco o que era Galicia Calidade a nivel xeral, pero, como vos dicía, o activo máis importante co que contamos no selo de garantía son as empresas certificadas. Hoxe teño o prazer de estar aquí no Foro La Región rodeada de 4 persoas increíbles para min, que cada unha delas o son no seu ámbito e ademais son embaixadoras de verdade da marca de garantía. Vou facer unha breve presentación de cada un, pequeniña, porque teñen uns currículums e unhas vidas tan apaixoantes e tan extensas que de verdade poderíamos estar aquí todo o día, e tampouco é cuestión que teño que darvos de comer un pouco. Bueno, a miña esquerda de todo empezo por Juan Luis. Hola, Juan Luis. Juan Luis Méndez é o director xeral de Vinigalicia en Méndez Rojo, que seguro que moitos coñecedes, familia adegueira, a terceira xeración de adegueiros de Chantada. Na actualidade, se non me equivoco, contades con 3 adegas, 3 en 5 das 5 denominacións de orixe, pero con viños en todas as denominacións de orixe. Os viños do voso grupo están en máis de 40 países e, ademais, porque o sei fehacientemente, unha persoa que traballa día a día por defender o sector vitivinícola galego e tamén a nosa marca de garantía. Juan Luis, tendo en conta que a vosa actividade económica ten apostado fortemente pola internalización dos viños, que vos aporta a certificación de Galicia Calidade? Bueno, ante todo, gracias por invitarnos, gracias a la región por este proxecto, por este foro que merece a pena explicar, e gracias a ti en particular, Galicia Calidade, por ternos aquí e por contar con nós en un día tan bonito. Nos levamos xa anos, máis de 10 anos, convencidos de estar en Galicia Calidade, e aportanos moitísimo, pero para resumir e non repetir, hacia fora. Hacia fora sempre está asociado a calidade. Creo que está conseguido ver Galicia como calidad gracias a esta marca, pero a nós como marcas dentro de Galicia Calidade sempre asociarnos, o consumidor nos asocia a produto de calidad. Que no mundo do viño é moi bom porque de maneira ten máis de diferenciarte un pouco máis, porque somos moitísimas adegas, entón é complicado diferenciarte xa non somente por facer un bo viño, que é imprescindible, sino por algo máis. Galicia Calidade nos aporta e nos pon en Galicia, que eso tamén nós estamos moi orgullosos delo. Hacia dentro creo que hai dúas cousas. Nos internamente a maior exigencia. Nos, a veces, ao principio, pensábamos que pasar unha auditoría vosa pois que era algo sinxelo e que era un pouco paripé, e non o é. Entón, eso tamén nos obliga a facer cada vez mellor as cousas, como outras certificacións que temos, pero Galicia Calidade pois un poquinho máis tamén polo cariño. E a maior esa sensación de pertenza que temos os que formamos parte de Galicia Calidade. É dicir, creo que sempre que vamos a calquer evento que facedes en Galicia, fora, onde sexa, sempre a camaradería, o a axuda que facemos entre todos, como de aí salen outras cousas, como poder salir promocións entre varios, ou axudarnos, ou creo que ese punto interno, ese punto de pertencia ao vosso proxecto, ao noso proxecto, creo que é algo maravilloso e que además vai medrando e que a túa ilusión fai que todos teñamos ilusión. Así que esa gran familia que fixemos, verdade? E sobre todo iso que creo que é moi importante cando se fala dunha certificación, que é esas sinerxias que se crean entre vós cando o ir, pois eso, o coñecemos nos actos e en todo o que facemos. Gracias, Juan Luis. Continuamos agora cunha persoa totalmente polifacética, emprendedora e que ademais sempre está disposta a axudar en todo o que lle pedimos dende a Administración Autonómica. Jesús Picallo é o vicepresidente do Clúster de Turismo e ademais presidente de Solpor, da Asociación de Empresarios do Camiño de Santiago Fisterra Muxía, e ademais é o xerente de tres establecementos preciosos que tendes que coñecer na Costa da Morte, que son o Semáforo de Fisterra, o Hotel Faro de Lariño e o Hotel do Banco Azul. Jesús,
benvido. Aí na Costa da Morte, que realmente estades a facer un importante esforzo por crear unha experiencia turística diferente, moi comprometida coa sostibilidade, a que vos obriga a certificación de Galicia Calidade? Ben, bos días, moitas gracias á región, moitas gracias a Galicia Calidade por darnos voz a un territorio que estamos alá no fin da terra. Un saludo a todas as autoridades e a todo o público presente. Bueno, estar en Galicia Calidade, nos iniciamos despois de distintas visións empresariales no mundo da hostelería, dos hotelitos con Encaito hai 7 anos, pero xa desde ese momento sabíamos que tiñamos que estar baixo paraguas de Galicia Calidade. Todos os que viaxamos polo mundo adiante, gallego, Galicia Calidade, o sea, a marca xa tiñamos, só había que darlle máis impulso e meter máis xente. Calquera dos nosos negocios, dos que estamos aquí, ter esa placa grande que pon Galicia Calidade é un orgullo, o sea, compite ca de Michelin 2024, que nos dá ese orgullo de poder estar. E logo, oye, evidentemente, estar con vos é hora que desde o clúster de turismo sempre pedíamos que Galicia Calidade tiña que estar co turismo, porque no fondo está todo, non? Desde a artesanía a estos produtores, pero bueno, Camiño de Santiago, non? Tal como temos a primeira empresa xa deste país, que é o turismo, porque o turismo dalle a todo mundo, porque moitas veces a xente pensa que só gano da Estrella de Galicia ou que vende viño, pero o gestor ten que facer nómina, o abogado ten que contratar, o sea, a línea de negocio do carpinteiro, fontanero, electricista, é que non hai línea de negocio, pero sobre todo facemos unha cousa moi bonita, que é que vendemos a imaxe do noso territorio, e algo estamos a facer ben porque estamos crecendo, e isto vai a máis. Non hai moito nun foro co presidente de Ryanair, de Iberia, de Vueling, que esta xente ten visión a 10 anos, nos decían que nos preparáramos polo camiño, sobre todo, para a invasión do turismo oriental. Inda que invasión sone mal, pero bueno, momentos que vivimos co tema do turismo. Esa xente sí que nos traballamos con moito turismo oriental, americano, canadiense, e estes son super sostenibles. É xente que cena a 7, é xente que se ve un papel o colle e valora moito a acreditación dos locales con sello de Galicia Calidade, pero é que ademais é unha xente que ten unhas pensións altas, gasta, consume. Cando queremos falar de turismo de calidade, de tique medio alto, ese é o tipo de turismo. É sobre todo unha cousa que falamos moito, que se nos enche moito a boca, que é desestacionalizar, pero que esta xente viaxa en época baixa. Entón, aí, creo que vamos ter nos próximos anos, gracias a Camiño de Santiago, gracias a Galicia, e gracias a o que nos enseña Galicia Calidade, que en definitiva é a pregunta, nos enseña os nosos equipos. Nos traballamos con produtos de cercanía, pesca de kilómetro cero, o personal leva roupa sostible, as cortinas dos hotelitos con Encanto son de plásticos reciclados feitos no mar. Todo isto que parece que son a música celestial é unha cousa que a xente a valora moito, e sobre todo que trae cliente de tique medio alto, non? Cando falamos de traer turismo de calidad, pois falamos que hai que empezar desde abaixo cuidando todo a huella de carbono, todas estas cousas que ao principio sonan. Nós, por exemplo, fomos galardonados con Coca-Cola por hostelería polo clima, co primer galardón dun hotel co certificado de huella de carbono en Fisterra. Bueno, isto nos axuda. Dentro que tamén nos axuda que Galicia é moi rica cun patrimonio, como poden ser faros, como poden ser conserveiras, todo este patrimonio que está pechado, abandonado, pois poñer eso con calidad, e dentro de turismo de calidad, e dentro do que é a restauración e a hotelería, pois non cabe duda que estamos orgullosos de estar aí. Como ben dicía Juan Luis, somos unha comunidade de todos os aspectos, que tocamos todas as líneas de negocio, en definitiva, generas moitos postos de traballo e tamén estás axudando a unha facturación moi importante. Témolo todo en Galicia. Eu creo que sí. Todo. Todo. Pois, unindo un pouco a parte de hotelería, de hotéis, voume para a outra banda, a parte, pois eu creo que tamén fundamental do que é Galicia, non? E teño a miña dereita a Héctor López, que é unha persoa que
pon o seu tempo ao servizo da comunidade e do ben común. Héctor é o propietario e chef do restaurante España en Lugo, é a segunda xeración, Héctor, dun establecemento con máis de 100 anos de historia que vos recomendo encarecidamente que visitedes. E ademais, aproveito para darlle a noraboa en público, é o recentemente nomeado presidente do Grupo 9. Héctor, todos sabemos a importancia da gastronomía, sabemos que é unha actividade moi creativa, pero tamén moi pegada á terra, non? A unha tradición que temos que preservar, porque eu creo que é o que nos fai diferentes nun mundo cada vez máis global. Dende o restaurante España, que ti nos invitades cada día a vosa mesa para desfrutar dunha experiencia gastronómica moi especial, que lle aporta ao voso restaurante a certificación de Galicia Calidade? Bueno, primeiro, gracias aos meus compañeros por estar aquí, compartir este foro con todos vos. E a nós eu creo que o primeiro que nos aporta é unha confianza e unha seguridade a calquera do que vai entrar a nosa casa, do que se vai a topar unha vez que se sente na nosa mesa, non? Eu creo que esta calidade que queremos transmitir, este produto galego, esta tradición, porque eu creo que un restaurante temos que facer moito máis que dar de comer, temos que contar a nosa historia, a nosa tradición, as nosas raíces. Creo que por moi innovador que poida ser o restaurante, temos que transmitir esta tradición nosa, non? Este produto que temos. Ademais, hai outra cousa dentro de Galicia Calidade que vexo que compartimos todos, que non é só o que nos aporta a Galicia Calidade, senón é tamén o que a nós nos gusta aportarlle a Galicia Calidade, porque creo que estamos todos super orgullosos de estar detrás desta marca, deste selo, non? Que nos sentimos super identificados. Eu creo que pa marca, po selo, é moi importante o estar e sentirte identificado. Eu falo moitas veces con meu irmão, cando entra un cliente de fora e xa ve esa placa que falábamos de Galicia Calidade, falamos do sinxelo que é atender a xente que nos visita, porque de verdad que nos vémolo todos os días, a xente que visita Galicia xa ven cunha predisposición tan boa a disfrutar, a estar cos nosos paisaxes, os nosos aloxamentos, a nosa gastronomía, os nosos viños, a nosa cultura, que é super sinxelo, porque só temos que facer non defraudalo, é o único que temos que facer, porque eles xa veñen con esa predisposición. Sí, é certo. Estiven fai pouquiño, ademais, visitando a vosa casa e, bueno, estar aí nese paisaxe, eu xa me quedaba ali, xa non necesitaba nada máis. Bueno, quero finalizar esta rolda así un pouquiño de presentacións con Catuxa Platero. Catuxa é diseñadora, empresaria galega, conta cunha xollería en Santiago de Compostela dende fai 20 anos, Catuxa. Está encadrada na xollería de alta costura, podo vos dicir que son espectaculares. Bueno, ela mesma trae hoxe unhas xollas diseñadas e feitas por ti. Ademais, é que tes participado en eventos tan importantes para o que é a xollaría e a moda como a Fashion Week de Londres. As súas xollas de autor chegan a decenas de países e teñen un nexo común que son, por suposto, a calidade, pero algo moi bonito e algo que a identifica moito, que é esa exclusividade das súas xollas. Catuxa, pola túa experiencia no sector da xollería, no corazón de Santiago de Compostela, que sabemos que é unha cidade moi cosmopolita por todo ese turismo de peregrinación de todas as partes do mundo, en que medida aporta o selo de Galicia Calidade esa garantía, aporta valor neste contexto de mercado?
A ver, eu creo que dende a xollaeira o que aporta é a excelencia. Xa se supón que tens que ter unhas certas características e calidades, pero creo que a excelencia, diría que a verba necesaria para chegar a Galicia a calidade. Eu, como ben acabas de dicir, escúchame fatal, non? A ver, sí? Vale. Listo. Estamos na Plaza do Toural, en Santiago de Compostela, entonces eu son unha afortunada porque chegan a miña xollaría desde todos os puntos do mundo, os rincóns. É unha maravilla poder atender a esta xente que ven con unha ilusión, o que dicía o meu compañeiro, o que decía que con unha levan como unha alegría de aquí, de comer ben, de ver as paisaxes, pero sobre todo tamén da nosa creatividade, das nosas artesanías, e la verdade que é un luxo, porque ven xente de todas partes do mundo e son capaces de comprender o que é a cultura galega, e a min iso fascíname. Pois sí. Pois sí, a verdade que ademais é que tan bonito o que temos e o que facemos, verdade? É que o pon moi fácil, a verdade. Pois, bueno, gustaríame vos facer un par de preguntas común para os catro, bueno, que decidide vos como queredes ir contestando, dende as distintas partes da xeografía galega nas que desenvolvedes o voso traballo e a vosa experiencia profesional multisectorial, que é algo que me gusta repetir moito de Galicia Calidade. Por unha banda, sentides que Galicia Calidade é ou pode chegar a ser a nosa marca país para presentarnos ao resto do mundo? Eso por un lado. Por outro lado, que vantaxes pode aportar ás empresas unha marca de garantía fora de Galicia? Non sei quen quere empezar. Bueno, veña. Seguimos orden. O que diga Picallo. Picallo é o que... Bueno, eu creo que a realidade é que a nivel nacional xa temos unha marca tremenda. Decíalo antes, creo que foron moitos anos construindo unha gran marca e o consumidor xa ten adoptada. E nos permite, creo que a gran diferencia é vender valor. Outras veces queremos ser competitivos por precio, queremos vender volumen, e creo que este enfoque de Galicia Calidade nos permite facer cousas distintas. E creo que Galicia ten que ir sempre con cousas por valor, non por ser máis baratos, porque é difícil esa guerra, non? Entón, creo que Galicia Calidade, a nivel nacional, creo que tendo tan ben construída a marca, nos axuda moito a poñer en valor os produtos. A nivel internacional, creo que aí é onde máis queda por facer, pero para mí hai dúas partes que onde temos que nos axuda. Un, tocar o corazón dos galegos que están fora, porque ao final síntese tamén identificados con Galicia Calidade. Entón, creo que eso nos permite ás empresas dentro de Galicia Calidade, cando vas a Uruguai ou a Argentina ou onde sexa, pues, pertencer a Galicia Calidade para esos galegos xa estás máis cerca deles, non? Entón, eso a verdade que axuda moito. E outra é ir baixo un paraguas solo, porque creo que a veces gustanos salir en pedaciños, e cando sales en pedaciños, pois non eres nada. Se disgrega. Entonces, eu creo que xa en nacional, cando fomos a Barcelona, onde sexa, xa funciona, porque vamos baixo un paraguas, pois fora ainda máis, porque en Galicia se conoce, pero non se conoce en Ribeira Sacra, por decirlo onde saio eu, non? Eso creo que nos ven moi ben, sair baixo unha gran marca, un gran nome que nos sitúa no mundo e que nos fai ser non pedaciños en pequeno. Todos xuntos, todos xuntos. Sin duda, resumindo, non é que será unha gran marca, é que xa o é. Nós que desde o Clúster de Turismo de Galicia salimos moito a promocionar fora o destino Galicia, xa que menos, turismo náutico, bueno, turismo do interior, pois nas feiras de Londres, nas feiras de Berlín, en Italia, en Rimini, agora para a semana estaremos en Valencia, en Orsopes, en Oporto, bueno, donde todo este público que nos visita analizamos ten ese paraguas, como ben dijo Juan Luis, de Galicia Calidade, que aí xa temos todo, non? Logo, os traballos, desnutrindo, dispoñendo produtos, ao final, porque xa a xente que vende fora o está valorando. Nós, o dicía antes, traballamos con moito público estranxeiro e a cada vez valoran máis sostenibilidade, calidade, produtos de cercanía, pesca protegida.
todas as cousas. O sea que, sin duda, o gran futuro, como tal, hai que dar e intentar poñer. Isto tamén obriga a que haxa produtos de calidad. Dentro dos hotelitos con Encanto, Galicia podemos presumir dun abanico de produto que non o teñen outras comunidades. Cabañitas que son excepcionales, hotelitos literarios, hotelitos en faros con un produto de calidad en toda a línea de valor. Sí, decía un produto de calidad en toda a línea de valor. Héctor, Cati. Sí, bueno, eu creo que é unha tarxeta de presentación, non estar amparados baixo este selo a calquer sitio que vas, e que de feito moitas veces nin sequera o dices ti, dices que eres galego e xa cho dicen, non? Dicenche galego, Galicia calidade. Comentabas antes un mundo, que estamos nun mundo cada vez máis global, non? Pois o que nos ampara, o que temos detrás desta marca é algo encima único, e non se pode imitar, non se pode sacar daqui do que temos aquí. Entón, ir por aí adiante baixo estas palabras Galicia calidade, que además decía ao principio, que a min gustaba moito e dixo moitas veces, que eu creo que poucas veces nun selo dúas palabras poden significar tanto, e que parece que con estas dúas palabras o estás dicindo todo englobando o de todos, non? Entonces eu creo que é unha carta de presentación total, cando vas por aí fora e ir baixo este selo de Galicia calidade, porque sí que é o que a xente percibe, é o que a xente percibe cando dices de onde eres, o que faz, sobre todo no noso sector. Galicia é a nivel pero mundial, a nivel restauración, eu creo que pois eso, relacionado con esta calidade que temos. Ao final, eu creo que sí que podemos ser e que debemos ser Galicia calidade, esa marca país, non? Que temos. Sí, é que eu creo que xa o estamos sendo. Eu creo que xa o estamos sendo, por lo que che decía, moitas veces nin decimos nosa marca, o decir que eres galego xa sale o de decir Galicia calidade. Eu creo que podemos selo, pero que incluso que xa o estamos sendo. Que deixaron máis a pouco que dicir, pero os meus compañeiros, pero eu creo que a unión fai a forza, e creo que estar todos amparados baixo Galicia calidade realmente fainos ben a todos, porque todos somos partes dunha mesma terra, non? E cada un conta o seu sector dentro de Galicia calidade. Pois, antes de que Antonio suba por aí para facer as preguntas que queirades moi rapidiño, pero xa que estades aquí, vendede o voso libro. Que nos queredes contar, que estades facendo cada un agora mesmo que irades compartir con todos nós? Eu animo a beber moito viño. Moito viño, pareceme ben. É un bo consello, sí, señor. Bueno, nós é verdade que estamos apostando moito polo turismo. Curioso, esta Semana Santa, que foi un desastre con o que choveu, foi récord de ventas nas adegas, na adega que temos aberta. Abriremos as outras dúas, a que temos en Rías Baixas e en Valdeorras. Elaborar viños hai que sempre estar innovando no mundo do viño, non te podes quedar quieto para nada, e o máis importante, certificar vía Atlántica a bodega do Rosal en Galicia calidade, que será este ano. Xa me estás dando deberes para facer, vale. 175 empresas. Moi ben. Jesús. Sí, escoitas. Nada, eu xa rematando, pois nada, invito a todo o público a que visite a Costa da Morte, que veña a ver o sol por da posta de sol de Fisterra, onde é o único sitio do mundo que podes ver como un sol se pon sobre un manto de aguas feridas, testigas de tantos naufragios. Sale, encendo o faro e sale a luna por detrás do Monte Pindo, Olimpo Celta, que baña a cascada do Ézaro e a playa de Carrota, un sitio singular. Eso dixo Feijóo e tempo en Granada. Bill Clinton dijo que la mejor puesta de sol es la de Granada, no conoce la de Fisterra. Pero tamén o turismo de tempo. Ir en Fisterra con mal tempo, porque estar no teu hotel ali con mal tempo. Nos cando salimos vendemos moito turismo de temporales. De temporales. Turismo de temporales. Este é un novo concepto co que vos tendes que quedar. Xa sabes que se falamos mal da vaca non vendemos, o sea que temos que fazer. Entonces animamos, pero eso sí, sempre recibindo a xente con unha sonrisa. Sempre. Porque hai aquela frase, remato, que ¿sabe usted quién soy yo? Aquel que nunca vuelve. Si me hubiera sonreído, me hubiera quedado. E Galicia calidade é a sonrisa de Galicia para todo o público que nos visita. Moi ben, gracias.
Pois eu vou estar de acordo con Juan Luis, animar a xente a beber viño, pero co beba nos restaurantes. Bueno, pois nun restaurante a verdad que sempre temos moitos pequenos proxectos no día a día, pois proxectos desde baixelas, cambios de cartas, novos produtos, novos platos, e nos dende España apostamos moito tamén pola nosa finca onde criamos os nosos bois, dunha forma onde intentamos facer a mellor carne do mundo, por un poquinho por todos os pasos que facemos na cría dos bois. E despois, bueno, comentabas que a presidencia do Grupo 9 moi ilusionados, con moitos proxectos de cara a estes dous próximos anos para facer cousas en Galicia, dar a coñecer Galicia fora daqui. A primeiro acto que vamos facer xa neste mes é a incorporación de dous novos compañeiros, dous novos cociñeiros, que neste caso por primeira vez serán dous galegos, con restaurantes galegos, pero fora de Galicia, que vai ser unha maneira de abrir un poquinho as fronteiras. E nada, moitas gracias por habernos invitado a pasar hoxe con vos este cachín. Gracias. Catuxa. Pois nada, a mí tócame dicirlles que compren moitas ollas para as súas mulleres e sobre todo as mulleres que compren ollas para elas. Eu penso que a xollaría ahora mismo, ou polo menos o tipo de xollaría que eu fago é prácticamente unha vibración, o sea, é como un cuadro, ti tes que vibrar con esa xolla. Aos próximos pasos que vamos a seguir dando será desfiles internacionais. Creo que a xollaría ten que estar encima dunha pasarela, porque é un tipo de non só de inversión, porque a xente cando fala de xollaría pensa só en inversión. Non, tamén é un tipo de arte e tamén é parte da moda. Entón, nos seguiremos camiñando nese propósito, facerlles unha invitación para pasar por Santiago de Compostela, que sempre ven ver o santo, pasar pola miña xollaría. E sobre todo iso, que as mulleres nos autorregalemos xollas, que non estemos esperando a que nos regalen xollas, verdad? Ou polo menos dar ideas. Eso, polo menos dar ideas. Bueno, pois nada, darvos as gracias de corazón os catro por querer estar hoxe aquí. Pola miña parte, darvos as grazas tamén a todos os que viñestes hoxe a compartir este pequeno ratiño. Espero que vos vallades cos deberes feitos, e dicir, aquí a vender Galicia calidade de todo o mundo. Logo despois paso a ver cales son os resultados a ver da venta. Nada, Antonio, cando queiras, pois a xente... Gallegos. Primero que nada, te pido perdón. Te pido perdón. Yo te dije, no sabía. Te pido perdón y te lo pido además humildemente. Yo no sabía que tu presentación iba a ir. Algo sospeché cuando dijiste que te la había destripado. Y yo, como titulares no di, dije yo, bueno, seguro que arranca con el spot, que efectivamente fue un antes y un después. Pero yo esta mañana, cuando venía para aquí, dije, bueno, ¿y qué digo? Y entonces, bueno, me acordé, los que ya tenemos una edad, yo muchísimo más que tú, pues me estuve mirando en YouTube y la encontré. Dije, hombre, mira. Y fue por ahí por lo que intenté resumir pues el espíritu de ese Galicia Calidade. Bueno, vamos a ver, yo lo suponía, las dificultades que hemos puesto hoy prácticamente de exámenes para hacer las preguntas como consecuencia del QR, pues nos llevan a que ese papel interpretativo de las preguntas que probablemente alguno de vosotros queráis hacer las haga yo. Por lo tanto, te las voy a hacer yo, Ana. Medo me das. Pues no tienes por qué. Créeme que no tienes por qué. No hay motivo. La primera que te hago. Has hecho un repaso desde ese 1995, cuando comenzó, se incorporó pues empresas y servicios en los números que ya has comentado y que no voy a reiterar. Cabe hablar de techo de Galicia Calidade, puede hablar incluso de crisis de crecimiento, o se puede llegar a vulgarizar un poco la marca en tanto que sean ya muchas empresas, bienes o servicios los que tengan ese distintivo? Nunca, porque si eso é unha
aposta da Xunta de Galicia, é unha aposta, teño que dicir, repetindo un pouco, que agora pertencemos, estamos debaixo do paraugas da presidencia da Xunta de Galicia. Nese senso, tanto o presidente Alfonso Rueda como eu creo que tamén todas as empresas que estamos e quenes traballamos en Galicia Calidade, evidentemente non imos parar nin dicir número de empresas hasta aquí ou produtos e servizos hasta aquí, pero sí o crecemento ten que ser sempre baixo unha excelencia. Entón, teito non hai, pero tampouco imos facer que todo, calquera cousa poida entrar en Galicia Calidade. Mira, el presidente da Xunta está acreditado. Está certificado. ¿Está certificado? ¿Y qué valor puso para estar certificado? Lo digo porque en muchísimas ocasiones cierra sus intervenciones públicas con lo de Galicia Calidade. Y pregunto si está certificado. É que está moi ben enseñado. Está muy bien enseñado. Por cierto, ¿cómo de repugnantes son en la Xunta, tú que provienes además de la empresa privada, para poner en marcha algunos proyectos o algunas iniciativas que como consecuencia de encajarlas en los procedimientos administrativos pues te limitan un poco la velocidad? Bueno, eu creo que realmente a verdade estiven moitos anos na empresa familiar, na empresa privada, levo 4 anos na Xunta de Galicia e tanto a Xunta, sinto moito, pero vou falar realmente de corazón e de verdade do que sinto. Esto no tiene mucho valor, si vas a decir que lo hace muy bien. Eu creo que nunca tivemos unha administración e un goberno como que todos estes anos leva facendo a Xunta de Galicia, o presidente da Xunta, que sí, teño que reconocer o que fai moi ben, pero que tamén o facemos moi ben en Ourense, onde estamos, porque temos aquí, tampouco é por gabar, pero que así o sinto, o presidente da Deputación, a Luis Menor, que é o que lle agradezco moito que este aquí, pero que as cousas, cando se gobernan ben, se fan ben. Se le están saltando las lágrimas al conselleiro y, bueno, ya no digamos a Luis Menor, al presidente Si hace falta también, señora. Bueno, ahora sí concluyo, antes de proceder a la degustación. Ahora que estamos hablando de Galicia Calidade, no quiero tampoco sustraerme a tu condición de representante pública, en este caso institucionalmente, en el Concello de Ourense. Sí estamos. No, todavía no dije nada. ¿Tú crees que en estos momentos la política municipal en el Concello de Ourense merecería el sello de Galicia Calidade? Mira, eu sei teñoche que dicir que a política municipal do Grupo Municipal do Partido Popular, todas as persoas, os integrantes, están aquí os meus compañeiros do Grupo Municipal do Partido Popular, dígoche que ten a certificación de Galicia Calidade. O resto non o sei. Creo que me expresé mal, pero bueno. Yo creo que me expresé mal. Yo, desde luego, por respondido no me... No, Ana, yo por respondido no me tengo. Evidentemente. Bueno, si el público y quienes nos están viendo, pues desde luego se dan por respondidos, perfecto. Pero bueno, tampoco quiero alargar esto mucho más. Bueno, sí, una pregunta más te voy a hacer sobre eso. ¿Cuántas veces, y voy a apelar de nuevo a tu condición de persona que procedes de la empresa privada, has visto en la política, señaladamente en la política local, porque también tienes responsabilidades orgánicas, pues determinados vicios adquiridos que son y algunas inercias que son incapaces, o sea, que son imposibles, son muy difíciles de torcer? A ver, ao final eu creo que en todos os aspectos da vida o importante son as persoas e a trayectoria de todas as persoas. Que hai vicios, bueno,
como en todos os sitios, porque teño aquí a meu pai e a mi irmá que creo que vicios vense tanto nas empresas privadas como na parte pois de servizo público, pero que as persoas somos as que facemos os traballos, as que facemos os equipos, entón, pois, mira, vicios non temos ningún. Nos, o que temos, sinto moito, pero xa que estás aí, pregunta que pregunta. No, ya acabé. Pregunta que pregunta. Pensé que me ibas a preguntar a mí ahora. No. Bueno. O Partido Popular é un partido moi grande, é moi potente. Bueno, pues, nada, que... Algo se mueve en Galicia que rompe tópicos. Algo se mueve en Galicia que rompe tópicos. Productos Galicia Calidade. Ana, y por supuesto también a los 4 ponentes que te han acompañado hoy, pues muchísimas gracias por atender la invitación de Foro La Región y compartir con todos nosotros este momentito. Larga trayectoria y fructífera trayectoria al sello Galicia Calidade y, por supuesto, también larga y fructífera trayectoria a las empresas, a las 4 que están en estos momentos aquí y a todas cuantas llevan pues ese sello distintivo. ¿De acuerdo? Pues muchas gracias y hasta la próxima. Gracias. Bueno. Bueno, creo que más o menos hemos cumplido con el timing que se dice ahora. Bueno, pues muchas gracias. Nada, a todos ustedes, como siempre, muchas gracias. Y ahora, pues, un poquito de alimento para el espíritu y para el cuerpo, disfrutando de los productos de Galicia Calidade. Quiero darle las gracias a todos ustedes por compartir con nosotros este Foro La Región aquí en la Carballera Santa Cruz y a todos cuantos, como siempre, nos ven o nos verán en las sucesivas reediciones en Telemiño y también en la edición digital de La Región. Muchas gracias, muy buenas tardes.